18 establecementos participarán no segundo concurso de tortillas impulsado pola Asociación de Empresarios de Chantada. Hoxe o colectivo presentou esta iniciativa que o pasado verán gozou de gran acollida entre os chantadinos e os visitantes. Instar a xente a participar neste concurso que comeza o día 1, vai ser este fin de semana ata o fin de semana do día 10, os dous fin de semana, para a semana non hai concurso, e comezará o día 1 ás 7 da tarde. Quero convocarlos a utilizar a nova aplicación que vamos a ter nesta ocasión, estrenar para este concurso, que vai ser utilizada tamén no resto de concursos organizados pola Asociación de Empresarios, que a aplicación chamase Quedamos de Tapas, na que podedes descargar en calquer móvil e a través dela ver un pouco todos os locais participantes, os 18 locais participantes, e ver as súas tapas, ilas probar e logo a través desa aplicación votar con ela. A parte de tamén vai haber un xurado profesional. Este grupo de profesionais relacionados co mundo da gastronomía realizarán unha cata na que se valorará a mellor tapa de tortilla. Por outra banda, o xurado popular votará a través desta aplicación Quedamos de Tapas, que se descarga de xeito gratuito nos teléfonos móviles. O arranque do concurso coincidirá coa noite aberta do comercio de Chantada este venres. O presidente dos empresarios chantadinos puxo de relevo o apoio da Asociación de Hostalería e Turismo da provincia de Lugo, a empresa chantadina Cafés Penela e a adega Vía Romana. Esta mañá estas firmas quixeron estar presentes no acto de difusión desta campaña que pretende incentivar o consumo nas empresas hostaleiras e sumar ás iniciativas que acheguen actividade ao municipio de Chantada. Agradecerlle a oportunidade que nos brinda neste caso a Asociación de Empresarios de Chantada por colaborar. Nos encantados sempre con todas as actividades que promoven o comercio local e isto non podía ser menos. En todo caso, o dito, agradecer a Asociación de Empresarios a contar con nós. Creo que isto é moi positivo para a hostelería e para todo o que move ao redor da hostelería e para que o turismo que cada vez ten máis importancia en Chantada, que haxa máis movimento por aquí. Nós como adega, como Vía Romana, felices de colaborar con todo o que se propoñe en Chantada e animarvos a seguir facendo cousas que nós estaremos aí igual apoiando. Para mí é un luxo estar aquí colaborando. Desde logo, todos os concursos se está vendo que sí, que son moi positivos para o noso sector e incluso para o turismo, non? Porque é unha forma de dinamizar, non? O que é a hostelería e o turismo desta zona. E para mí, xa che digo, como representante da zona sur, é un prazer, non? Porque sempre parece que son únicamente de Monforte, non? Porque onde fago todos os eventos e que os outros concellos animen, non? Como o caso de Chantada, que se animen a colaborar con nós, aquí estamos porque necesitedes. Desde logo que sí, que é un prazer e oxalá que teña tanto éxito como o ano pasado, claro. E os que queiran probar as tortillas para todos os gustos xa poden ir comezando. Cada un dos cociñeiros en cada un dos locais achegará unha proposta orixinal para debater cal é a mellor tortilla de Chantada. Os que desexen participar xa poden ir empezando porque hai onde elixir e onde comparar. Restaurante Faragulla, Viñoteca, Amadeus Grill, Café Bar Manis, Café Bar Monse, Café Cantón, Capitol, Bar Centro, Cervecería Cheers, Cafetería Enigma, Café Bar Hórreo, Máis que Tapas, o Agocho, Casino, Café Bar Parada, Café Bar Plaza, Tropi Café e Cafetería Universal xa confirmaron a súa participación. Só falta a súa. Lembren, a primeira e a segunda fin de semana de xullo.